nosa escola estamos traballando o tema do cooperativismo e decidimos entre todos e todas facer un traballo que reflexe o que significa este concepto. Baseándonos na información que buscamos na aula sobre os elementos e valores que representa o cooperativismo, ocorréusenos botar unha ollada ao noso arredor, buscando exemplos e analoxías. Para iso, usaremos o noso dron. O primeiro que observamos na nosa contorna é unha propia cooperativa, Clun, que conta con 3.500 socios e ofrece tanto a gandeiros como a consumidores produtos de boa calidade. Tamén impulsa proxectos innovadores e promove a igualdade entre homes e mulleres. É cuidadosa co medio ambiente e xera beneficios para os seus socios e para a xente da zona, demostrando que dá pois que asociarse e cooperar é sinónimo de éxito. Se entendemos unha cooperativa como un conxunto de socios que aportan un capital que precisa duns traballadores ben organizados, o tempo que produce beneficios que repercuten no ben de todos, lévanos a identificar na paisaxe outras formas de cooperación. Seguimos a vista de Paxaro e vemos monte, onde as árbores, os arbustos e as ervas poderían representar aos socios, que no seu conxunto crea un espacio natural de gran beleza e, ademais, con entidade propia, un espazo que produce oxígeno, vida. Serve de acubillo aos animais, protección, e dá diñeiro, beneficios. Ademais dos elementos naturais, na nosa paisaxe aséntase diferentes tipos de construcións que se foron creando ao longo do tempo. Algunhas de gran singularidade, como as casas indianas, introducidas no noso espazo como algo innovador, grazas ao capital aportado polos traballadores emigrados que tornaron ricos das Américas. Este capital serviu para a construción de escolas, coa finalidade de mellorar a formación das persoas que quedaran na terriña, nun intento co obxectivo de aliviar a situación de pobreza na que vivían. O compromiso, a unión, a constancia, a axuda mutua e a solidaridade destes indianos que doaron o seu capital obtido con moito esforzo. Repercutiu na mellora da calidade dos nosos avós e avoas, nais e pais e mesmo na nosa. Como os vagóns dun tren que permanece unidos todo o trayecto, nós continuamos sobrevoando a paisaxe en busca de máis analoxía e divisamos cabazos. Esta construción que nunca faltaba nunha casa do rural era o lugar onde se almacenaba o millo para secalo. Un cabazo grande era sinal de riqueza. A maior tamaño, mellor economía. Os cabazos mantéñense erguidos gracias ás recias cepas que o sustentan. Da mesma maneira, os pilares dunha cooperativa conforman a unidade dos seus elementos: socios, capital, traballadores, xestións e beneficios, baseándose sempre nos principios e valores para que o proxecto se manteña. As explotaciones gandeiras que observamos no noso contorno son outras moitas máis de o fundo e traballo que son aspectos formados de calquera traballo cooperativo que se quere levar a cabo. E non podemos atopar un mellor exemplo de cooperación que o dun lavadoiro comunal, o que as mulleres acudían para lavar a roupa xuntas, sendo, ademais de lugar de traballo, un centro de reunións e de intercambio de cuestións veciñais, que afectaban a todos. Arredor dos lavadoiros xurdiron, ademais, contos, lendas e cánticos, froito dunha creación cooperativa entre esas mulleres e que forman parte da literatura popular, é dicir, que nos pertencen a todos e a todas nós.
Atopámonos agora na capela de San Estevo do Ermo, construída no século IX e que ten servicio como punto de reunión de veciñanza, de recollemento, onde había lugar para todos e todas e así sentíase parte dun de todo. Un dos valores fundamentais que requería unha boa cooperación, que todo o mundo sinta que forma parte e que é unha peza fundamental dela. A maxia, a claridade e a transparencia da auga que cae dende 15 metros de altura na fervenza de Santo Estevo do Ermo. Atrae a moitos turistas que observan abraiados a súa fermosura. Igualmente o traballo cooperativo, con socios motivados, creativos e transparentes, esperta a admiración de todos. A caída fluida da auga na fervenza transmítenos tranquilidade e paz. A auga mana e cambia constantemente. É símbolo de renovación, de vida. Tamén unha cooperativa debe manterse activa, sempre viva. E continuando co maxia que crea auga, atopámonos co mar Cantábrico, que nos impresiona coa súa forza e inmensidade. As súas ondas que día a día erosionan as rochas crean praias de gran beleza, como a praia da Pasada, que estamos vendo nas imaxes. Quisemos aquí tamén buscar un símil e pareceunos que unha cooperativa ben estruturada amosa fortaleza e os seus socios con traballo de unidade son capaces de acadar obxectivos sen renderse. Sobrevoamos agora o Eido Dourado, un espazo multicultural onde converxen tradición e modernidade e están presentes moitos ámbitos artísticos, música, escultura, arquitectura, que conforman un conxunto armónico, un lugar de desfrute e creatividade. Ese concepto, o de armonía, é outros dos valores fundamentais que sustenta a cooperación enfocado como o bo entendemento entre os socios que solucionan as súas diferencias para chegar a acordos que os levan a acadar o seu obxectivo común. E para ir rematando, retrocederemos no tempo moitos séculos atrás, a época megalítica, onde xa había cooperación. Boa mostra é a construción lítica que estamos vendo, a roda, que ten forma circular e foi construída no ano 1500 antes da nosa era. Para a súa construción requiriuse do traballo de moitas persoas, un mando que dirixiuse e coordinara o proxecto e unha unión e o esforzo de todos para lograr facer este asentamento tan singular e tanto valor histórico. Logo desta viaxe chegamos á conclusión de que o cooperativismo estivo presente dende o principio dos tempos. A propia natureza nos ensina a súa importancia. Podemos dicir, pois, que cooperar forma parte tamén da natureza humana, de nós mesmos. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.